Bienvenidos a un programa más de Cousas do Carballiño. Hoy vamos a hablar de un cambio muy importante que tiene que haber no Carballiño en esta semana o la próxima semana más tardar, y invitamos a los portavoces de los partidos. Dos de los portavoces del PSOE y PP no quisieron o no pudieron asistir, así que nos va a acompañar el día de hoy Adolfo Nogueira. Bienvenido. Hola, muy buenas, Ana. Sofía García había quedado de llegar, tuvo una emergencia de última hora, no nos puede acompañar, pero en otro debate de los que tengamos iba a participar. Y también tenemos de invitada a Ángeles Bernardes, Hola, una ciudadana do Carballiño, también. Correcto. Para dar su opinión de cómo están las cosas. Me gustaría empezar que ustedes me contaran cómo veis ahora mismo o Carballiño. Adolfo. Bueno, pois Ana, eu creo que é moi evidente que o Carballiño está paralizado, non? Que o Carballiño está incluso en retroceso. Vemos que non se avanzan nas cousas máis sinxelas, xa non falo, se nos metemos a falar xa de proxectos importantes, porque levamos moitos anos escoitando anuncios, escoitando promesas de uns e doutros, e a realidade que temos é que nada desto vai adiante, non? É moi doado comparar o Carballiño con outras vilas semellantes, e incluso con povos máis pequenos que nos están pasando a unha velocidade vertixinosa, en canto nós nos limitamos a anuncios, fotografías, promesas, e nunca realidades, non? E claro, xa son moitos anos así. Bueno, falas dese hipotético cambio que ia ter lugar supostamente neste mes de abril, non? Un acordo que afecta aos 14.000 e pico habitantes que somos no Carballiño, que supostamente asinaron 11 persoas, que nunca vimos, non sabemos en que términos é, non sabemos o que implica, non sabemos que supón para cada un de nós, sobre todo para a ciudadanía do Carballiño, pero o que sí podemos decir e o que sí podemos afirmar é o que se ve 2 anos despois deste pacto. O Carballiño está peor que nunca en moitos aspectos, e voume ao máis sinxelo, xa digo, a limpeza viaria, ou mesmo se rompen consensos como o de actuar todos a unísono no parque municipal. Podría estar falando aquí durante horas de moitas cousas, non? O que tuvemos é un retroceso absoluto en transparencia e, evidentemente, unha responsabilidade moi importante por parte do Partido Popular, porque estaba na oposición e decide dar o paso para garantir a continuidade na alcaldía de Francisco Fumega, cando, bueno, pues nas urnas saiu o que saiu, non? O PSOE obtuvo o peor resultado en 30 anos no Carballiño, e o PP o segundo peor. E agora colleron e xuntáronse os dous para gobernar, e, como digo, o Partido Popular incomprensiblemente traizoou os seus votantes, porque o Partido Popular dixo que se presentaba para que houbera un cambio na alcaldía despois xa de moito tempo de que o Carballiño non avanzara, e vemos que fixo exactamente o contrario, non? O que sí sabemos tamén, con isto remato esta primeira intervención, é que estamos ante o goberno máis caro da historia. Hai 6 persoas que nunca se chegou nin de lonxe a esa cifra cobrando un soldo do Concello, un máis que está liberado pola Deputación, por ser concelleiro do Carballiño está liberado na Deputación, polo tanto 7 dos 11 cobran un soldo público, e para iso temos un Concello que, como digo, só compre ir por ali un día ás 9 da mañá, se alguén quere comprobar o que funcione mal unha administración, con absoluta falta de funcionalidade, de eficiencia, de respeto polos horarios e de respeto polo que se representa, que os veciños do Carballiño, que para o final é para o que estamos todos aquí. Ángeles, ¿tú cómo ves al Carballiño? Vamos a ver, yo, aunque supongo que más o menos todo el mundo sabe a qué partido pertenezco, pero no estoy representando aquí al partido, primero porque no tengo la potestad, no formo parte de una ejecutiva ni del grupo de gobierno, simplemente estoy como una ciudadana de Carballiño más IDE porque me muevo entre los dos concellos. Evidentemente Adolfo tiene más información que yo porque es concejal, sabe los intríngulis de dentro del concello, acaba de decir que, bueno, hay personas que cobran, tal, yo desconozco todo eso, yo estoy aquí como una ciudadana más porque no tengo ni pajolera idea de lo que se mueve dentro del concello, incluso a nivel económico, porque sí es cierto que, a ver, probablemente existe algún portal donde si los ciudadanos queremos ver lo que cobra cada concejal lo podremos ver, pero bueno, en este momento tampoco es de mi incumbencia, ni me interesa tampoco. Entonces yo hablo desde lo que veo desde fuera, como cualquier ciudadano de Carballiño en este caso, que es donde casi paso todo el día de mi vida, porque sabéis que trabajo aquí, entonces llego a las 8:30, 9 de la mañana, hasta las tantas no me voy, con lo cual es como si viviera aquí, tomo mis cafés aquí, hago todo aquí. Entonces, pues bueno, ¿cómo veo a Carballiño? Pues, vale, hubo un pacto,
ese pacto, en un principio, el objetivo del pacto era que no se podían aprobar presupuestos. No sé si porque el PP y el Espacio Común y el Bloque en su momento pues no congeniaron, evidentemente, si no hubieran llegado a un acuerdo entre todos, porque si en las elecciones hubo una serie de representantes, entiendo que, como casi todo el resto de España está ocurriendo hoy en día, pues se les vota para que consensúen entre todos. Puedo entender que son de ideas y situaciones diferentes. Quede por delante que estoy hablando de ideas políticas, no de personas, ¿vale? Luego cada partido tiene a las personas y las personas pues es otro tema. No representan muchos, en todos los sentidos, las ideas de un partido, con lo cual estaríamos hablando de personas en particular. Entonces, visto que no hubo un acuerdo entre ellos, pues parece ser, repito, hablo como ciudadana, no tengo ni idea de lo que se cuece dentro del Concello, que eso nos puede informar más Adolfo. Entiendo que hay que aprobar unos presupuestos para que se agilice pues, lo que haya que gestionar en el Concello, véase pagos, véase proyectos, como dice Adolfo y tal. Entonces, se vende un pacto en donde entiendo que no hubo acuerdo con un Espacio Común, con lo cual parece que hubo el acuerdo con el PP, para mejorar el Concello de Carballiño, que van a venir inversiones y que van pues, una serie de mejoras para el Concello. A ver, yo he visto como ciudadano, repito, mejoras, no veo muchas. Veo que, bueno, a ver, sí, ahora parece que hay una máquina que limpia las calles, pero bueno, movilidad, incluso a nivel negocial, la gente yo en su momento pedí los desplazamientos a Ourense con respecto a los niños que van a hacer sus ciclos, porque aquí no los pueden hacer, no todos los niños tienen por qué estudiar en un instituto, tanto en el uno como en el otro. A ver, no es que se rieran de mí, pero casi. Entonces, veo que la gestión de las necesidades que tiene en este momento el pueblo nos están haciendo, porque lo primero es la educación. Y la educación consiste en que una vez terminan el ciclo estudiantil aquí en Carballiño, pues que se le dé la posibilidad, en este caso de ir a Ourense, que es un poco la capital. Nos remitimos a los desplazamientos, tanto en tren como en autobús, cero patatero. Se tienen que buscar los padres la vida porque no pueden. A partir de ahí, a nivel educacional en los colegios, pues bueno, tampoco aquí puedo hablar mucho porque no estoy ahí metida en la materia y tal. Y con respecto a otros temas, pues yo no veo así mucha mejoría. Probablemente, si estuviera alguien aquí del Grupo Socialista o del Bloque no creo, pero del Grupo del PP, pues nos dirían, pues no, mira, hicimos esto y esto, pero yo, en un principio, repito, como ciudadana carbañesa, no veo mucha mejora. Veo que se cierran comercios, sí es cierto que se abren algunos con personas... O sea, a ver, no se me entiende esto de fuera como algo despectivo, sino que, a ver, yo veo que se abren negocios pues con gente pues venezolana y de otros países, por así decir, que están instalados aquí en Carballiño, y me parecen unos héroes porque yo no entiendo por qué esa gente sí puede contratar y ponerse al frente de un negocio y los de aquí no se puede, no sé, o sea, se me escapa, es una pregunta que me hago muchas veces y que no me la sé responder. Probablemente exista un motivo, seguro, repito, yo hablo desde mi ignorancia en esa materia, pero sí me resulta llamativo que los negocios que se están abriendo en Carballiño no sean con gente de Carballiño, con lo cual, pues no sé, esa promoción del empleo y todo lo que se dice, a nivel, me refiero, vecino Carballiño como que nativo, ¿vale? Entonces, ¿por qué la gente de Carballiño, por qué a los jóvenes no se les valora y no se les motiva? Porque, a ver, no podemos pretender que es nuestro futuro de nuestras pensiones, que ya nos queda poca vida laboral hasta cierto punto, la veamos un poco, pues, en sabe Dios dónde, porque yo no veo a la juventud de Carballiño, primero porque no le veo motivos, o sea, no veo un ambientillo tanto cultural, vale, que sí, que se hacen cosas, se hace teatro, que vale, que eso todo que está muy bien, pero ¿dónde se meten los jóvenes de Carballiño? Y lo digo porque tengo una hija en esas edades. ¿Dónde se meten? No lo voy a decir aquí. Si no hay actividades para estos jóvenes. No lo voy a decir jóvenes. aquí porque donde se meten es que vamos, ¿vale?
Entonces, solo hai un local, entre comillas, pobriños, dedicado a ellos, que bien hace el pobre local, pero es que no tenemos un sitio donde ellos se puedan reunir. Yo veo en otros sitios que tienen pues una especie de edificación donde, yo qué sé. ¿Qué casa de la juventud o Exacto. algo donde ellos se pudieran reunir? Entonces, Sí, no es veo cierto. yo que se tire mucho por el pueblo, o sea, en darle las facilidades suficientes para que esta gente desarrolle su personalidad y su futuro, al fin de cuentas. Y luego, bueno, a nivel educativo y el resto de los niveles, pues ahí está el pueblo. Esa es una de las promesas que se habían hecho cuando se firmaron ese pacto de reunirse PP-PSOE, ¿no? Que iba a haber muchísimas mejoras, grandes obras dentro de Carballiño, pero al final de cuentas ya pasó un año, 2 años, y no se han visto esos avances. ¿Crees que si hay ese cambio que se supone que estamos esperando, puede haber un cambio para o Carballiño, ou vamos a seguir igual, Adolfo? Eu creo que imos ir a peor, Ana, porque é o que estamos vendo, que cada vez imos a peor. Agora, falta un ano para as eleccións, imos entrar outra vez nese proceso esquizofrénico no que todos os partidos anuncian que o Carballiño vai ser Hollywood, e que para aquí van vir inversións a millóns e moreas. E eu pregúntome se este pacto era polo ben do Carballiño, que foi o que nos venderon, e foi co que convenceron, supostamente, a militancia socialista, de que había que dar para adiante este pacto. Que pasou agora? Por que agora xa non é polo ben do Carballiño? Por que agora están renegociando? Por que agora están falando? É moi obvio, non? Que porque hai que diferenciar. Eu antes non quixen interrumpir a Ángeles, porque respeto moito a súa opinión e a verdade é que comparto casi todo o que di, pero non podemos despersonalizar a política, sobre todo a municipal. A política fan a persoas. O sea, as ideas son importantísimas, os proxectos son importantísimos, pero as persoas que forman parte dese proxecto son o fundamental. E agora topámonos con que dentro do Partido Socialista hai xente que non quere darlle a alcaldía ao PP. E eu entendos perfectísimamente. E agora, algún para defendelo, di, bueno, é que firmaron. Bueno, firmaron porque se lles dixo que o Partido Socialista avalaba ese pacto. Eso non se lle dixo só a eses concelleiros, díxose ya todo o povo. O alcalde Fumega, cando presentou este acordo co PP, dixo, aparte de que votara a noite sin dormir, que pode ser, dixo que tiña o que do partido. O propio Partido Socialista saliu o día seguinte, públicamente nun comunicado, a desmentir o apoio a ese pacto. Pareceme gravísimo. O que pasa que no Carballiño xa chega un momento que normalizamos todo. Pero eu entendo que eses concelleiros non se queiran arriscar a ser expulsados. Polo tanto, a onde nos leva isto? Lévanos a que foi un mercadeo, unha subasta, para que algúns conseguiran manterse na poltrona, para que outros conseguiran acceder a ela, para que se puderan poñer soldos e non soldos, insisto, porque realidades non temos ninguna. Falaba Ángeles do transporte. Home, fai 2 anos o Carballiño tiña unha estación de autobuses. Hoxe está pechada e a xente está collendo os autobuses ali entre unhas vallas. E cambiáronola por unha suposta intermodal, que agora xa eles mesmos recoñecen que non é tal, que é unha marquesina diante da estación do tren. Para eso non temos nin trens, nin apenas autobuses, como ben decía ela, que encaixen cos horarios dos estudantes, por suposto, pero da xente que ten que ir ao hospital. Se tú tes que ir ao hospital facer unha analítica ás 8:30 da mañá, non tes transporte público para ir. O cal é indignante, porque moitísima xente do Carbeño vai a diario a Ourense a ese tipo de probas, a ese tipo de... No, estamos promocionando o medio ambiente, co cual, oye, se tuviéramos a posibilidad de poder ir a, pois eso, facer unha prueba ou que sexa, ir e volver con os horarios e unhas compaginacións perfectas, para que vamos a coller o coche, que temos que pagar o parking, máis todo o desplazamiento, máis o medio ambiente. Ademais, o sea... Ángeles, tú tes unha filla adolescente, eu teño 2 fillos, bueno, xa, un adolescente e outro xa pasando da adolescencia. E cantidad de veces eu teño que coller esa carta total para leválos, porque eles non conducen. E para leválos e traelos, e subir a un transporte público axeitado, os chavales moveríanse e desenvolveríanse con moita máis liberdade. Que teñen o bono. Para... Sí, claro, pero vos non sirvelles para ir. Para nada. Se os levas a Ourense, para que poidan ir a Santiago ou a Coruña, pero hasta Ourense tenos que levar ti a Meirande parte das veces. É dicir, non estamos nin comunicados coa capital da provincia, pero podemos falar da sanidade. O centro de saúde do Carballiño é horrible, horrible. O sea, non hai médicos, as instalacións dan pena. A xente, bueno, xa moitas veces opta por non ir. Está claro que é unha política do Partido Popular para desmantelar a sanidade pública e acabar facendo que a xente vai a privada. Eso creo que é moi obvio xa, porque senón non é normal. Pero ao mesmo tempo, o PSOE agora é cómplice no Carballiño de permitir que se vai a poñer o centro de saúde novo no solar da estación de autobuses, encaixonado nun sitio pequeno onde encima non é doado aparcar, non é doado transitar, cando o Carballiño tiña que medrar e tiña que ampliarse. Pero levamos moitos anos xa con esa mentalidade pequeniña. Podemos falar de promesas, pero vamos a ver, agora volverános a prometer a fábrica de papel, volverános a prometer o parque empresarial.
que no fondo é de Maside, pero que levamos 10 anos oindo que se vai facer o parque empresarial e ainda non hai unha pedra. E o Carballiño xa fai moitos anos que non ten chan industrial, que se ven unha empresa grande, como as que por sorte temos, como Dizmar, como GRI, como Luso Galaica, non hai onde poñelos porque non hai parcelas medio decentes xa de solo empresarial no Carballiño. E todo isto que denota? Unha parálise importantísima. Denota que o goberno do Carballiño fai moito tempo que só vende fume, só vende fantasía, só vende películas, pero non hai unha soa realidade que sosteña. E xa para rematar esta parte, esta intervención, falabas de xuventude, Ángeles, claro, pero é que a xuventude ten que marchar. Por que non hai xuventude? A xuventude xa non se identifica co Carballiño. Cando nós éramos novos, era un orgullo ser do Carballiño. E o Carballiño era un pobo puxante, un pobo dinámico. Aquí viña xente de fora a sair, aquí había concertos, aquí había actividades, aquí había asociacións juvenís, ali estaba Orballo, ali estaba Comor, pelexando, a veces loitando contra os políticos, pero ao mesmo tempo daban vida. Non queda nada. Pero non queda nada porque non teñen onde formarse esas ideas para, entre comillas, pelexar. O primeiro... Porque, ademais, eu non sei, eu falo, repito, como cidadán, a nivel político, non sei si... Bueno, que eu sepa non teñen... A ver, igual hai unha asociación de rapaciños máis grandes, pero eu falo da preadolescencia ou adolescencia rápida, o sea, inicial rápida, que son esas edades nas que non son maiores de edad, pero que teñen entre 15 e 18 anos, que pobres non, o sea, dependen de nós de alguna maneira, aínda que si é certo que se buscan a vida, pero ese buscar a vida aquí en Carballiño non o teñen, o sea, decimos, bueno, es que claro, los jóvenes compran por internet, van a Ourense, por qué? Pues porque van a Ourense. O sea, por que van os viernes e os sábados a Ourense? Por que non se quedan en Carballiño? Bueno, quédanse algúns porque tal, pero pillan os trenes e están ali pendientes de tal. Por que fan eso? Que teñen hoxe os xóvenes en Carballiño para poder disfrutar? Nada. E pasar unha tarde agradable cos amigos e falar, pois mira, de feito, a miña rapaza forma un grupo de ideas políticas de todas de Carballiño, lo cual me parece super gratificante, porque que teñan un pai do PP, un pai do PSOE, bueno, de ideas do PSOE, de ideas do Bloque, me parece super gratificante. Que pasa? Que non teñen un lugar para empezar a forjar esas ideas políticas, que con independencia de que se podan, pois bueno, evidentemente, hoxe cas redes sociales, poden, si queren, pois ter a información que queiran, cousa que nós non tiñamos naquele momento, pero non se trata... Trátase de que lean e que teñan, pero que dialoguen e que entre eles pois teñan, pois eso, uns lugares onde, pois eso, é onde estar hasta certo punto seguros, porque, repito, eu sei para onde van e nese lugar non son seguros. E non teño a opción de decirlle, no, mira, vai para este sitio que aí vas a estar ben, e que non, que lle ofrezco? Sí, non hai opciones. Non hai. Entonces, creo que llevan bastante tiempo intentando, pues eso, por lo que he escuchado en los plenos que escucho en la tele y tal, de buscar un lugar que veo que a estas alturas aún sigue sin encontrarse. Entonces, non sei se es que non se pode, se es que de non... cousas concretas, Ángeles. Mira, Espazo Común xa levou por 3 veces, creo lembrar, unha moción para facer unha casa da xuventude. As 3 veces se aprobou. De feito, unha vez defenderon esa opción, xa fai moitos anos, igual fai 7 anos, que xa non son tan nenos, os rapaces, non lembro os nomes das dúas asociacións, pero había 2 colectivos juvenís no Carballiño, un representaba o Ramiro Bello e outro Jaime Godás. Non lembro, tedes que me perdonar agora o nombre dos colectivos, pero bueno. E defenderon ali a necesidade dunha casa da xuventude, e todos estivemos de acordo. E non se fixo nada. Despois deso, nos levamos propostas concretas que se fixera na estación de autobuses, e chegouse ese acordo. Que cando se fixera unha intermodal de verdade, non a patata que temos agora, o gol que nos meteron entre a Xunta e o goberno do Carballiño con eso da intermodal, ali na estación de autobuses sí se podía facer unha casa da xuventude con espazos amplios, cunha sala de proxeccións, con zona de actividades, cunha zona incluso libre abaixo para facer zonas deportivas, etcétera, etcétera. Ese acordo estaba, tomouse. Que fixo o PP e o PSOE? Non, pues, vamos a encasquetar aí o centro de saúde, que non temos que matar a cabeza, e a xuventude que espere. Chegamos incluso ao acordo de que se ia facer no segundo andar da biblioteca unha casa de xuventude provisional. Eso acordouse en pleno. Que fixeron? Coller a aula CEMIT do Concello do Carballiño, onde estaban os ordenadores, e plantalos ali. E non hai casa da xuventude. E tantos anos despois, que todo o mundo estamos de acordo en que é unha necesidade, pero aquí non se avanza nada.
Nada de nada. Entonces, entre que hai poucos nenos porque hai un problema demográfico no Carballiño, non nace xente. Dicir, estámonos que crecemos en poboación, por sorte ainda mantemos un certo crecemento, non eses 15.000. Nenos hai que ainda se ve moito por aí, sobre todo ahora cando ven o Sí, tempo aí nas terracitas sí, pero e tal, Ángeles, pero bueno, mira, sabes o que me refiero? douche un dato, que lembrarás. Eu entrei no instituto no ano 89, 90, non, máis, 92 ou así. Había 6 clases no instituto de 30 e tantos alumnos, todos de primeiro de BUP. E así en segundo, e así en terceiro, máis os que estaban no Chamoso, daquela Politécnico, máis os que estudaban fora. O sea, se cadra só do meu ano, éramos 200 e pico ou 300 no Carballiño. Hoxe, hai anos que nacen 40 nenos. E iso é preocupante. E temos un problema demográfico, porque a poboación do Carballiño envellece. E, por sorte, como ben dixaches ti, ven toda esa xente de fora, que colle negocios, que emprende, que ocupa postos de traballo que a mellor de outra maneira non se ocuparían, e son os que nos están salvando a nivel económico e o que nos están salvando a moitos niveis, xa digo, a nivel de cifras e a nivel de datos, porque de feito son os que máis nenos teñen tamén. Polo tanto, eso é o que nos está dando a vida, pero o Carballiño, se en algún momento nos falta eso, igual que decimos, se nos falta DIGMAR, se nos falta GRI, o Carballiño ten un problema moi grande. E non estamos vendo máis alá, non estamos abrindo os ollos e dicindo que proxecto temos para o Carballiño a 10 anos, que queremos facer en infraestructuras deportivas, que necesitamos? Que necesitamos en canto a transporte a 10 anos? Que necesitamos sanitariamente a 10 anos? Non se está facendo eso, aquí estamos instalados nun cortoplacismo de a ver se me podo quedar na silla da alcaldía un tempo máis, a ver se eu podo estar no goberno un tempo máis, pero nadie presenta un proxecto a medio e longo prazo para este pobo, en ningunha materia, en ningún tema. Poña antes o exemplo do parque municipal. É a xoia da coroa do Carballiño. Temos aí unha cousa que se podía, que sería un luxo que tuveran en calquera concello, que xa querrían moitos para sí. Como a temos? Pois abandonada, deixada, sin nin coidala, nin sacarlle proveito. Bueno, pero ahora somos bandeira azul, non? Sí, bueno, as bandeiras azuis regalan, vas a unha tenda destas de chinos e regalan bandeiras azuis, quero dicir que eso é un título que outorga a Diputación, por certo, que vexo que Luís Menor agora ten moito tal por virse polo Carballiño e deixarse ver aquí. Eu creo que o Partido Popular sí que eso ten que facer mirar, porque o PSOE, que alguén mo ten que explicar, agora que me falache de Luís Menor, que foi, por certo, hai que recordalo, a leiche da bandeira azul. Sí, bueno, perdoa, tens toda a razón, pero foi o que a veu presentar, se non me equivoco, non? Veu aquí a lucir e tal. E agora, pois lembrachesme precisamente que o Partido Popular, este pacto que está castigando o Carballiño, foi aplaudido por Alfonso Rueda e por Luís Menor, Quero dicir, non é unha cuestión de que se xuntaran aquí 4 e dixeran vamos a tal. O Partido Popular, como organización, ten moita culpa do que está pasando no Carballiño. Non é ahora irse de rositas a culpa é de tal ou aquel que non cumpre ou outro que tal. Se acaso se leva a cabo o pacto este último ano, supoño que virán as inversións. Pois xa non di moito de como funciona logo a Deputación e a Xunta, non? Porque as inversións deberían ser indistintas de quen goberne. Porque os veciños do Carballiño, os 14.000 e pico, son os mesmos, E outra cousa que quero lembrar, o Partido Popular, o que está o señor Fumega e algún máis moi empeñado en regalarlle a alcaldía, ten 5 concelleiros de 17. No Concello do Carballiño, isto é importante lembralo, somos 12 concelleiros supostamente de esquerdas, e cando digo supostamente digo por algún do PSOE, e 5 concelleiros de dereitas. E o señor Fumega, que vai alegado que deixa tamén despois de anos de ser de esquerdas e de tal, está empeñado en regalarlle a alcaldía ao Partido Popular. A min alguén me terá que explicar a cambio de que, porque polo ben do Carballiño quedou demostrado que non é. Polo ben do Carballiño é obvio que non é. Entonces, se sumas 2 máis 2 e ves a situación e me dis, non, é que ahora se lle dan a alcaldía ao PP cando van vir as inversións. Entonces, no, a ver, eu dicir, No, pero que diste... Que eu estou fora de Ángeles, términos políticos que non... Falo desde fora, o sea, de cousas que vexo nas redes, de que tal, pero a ver, o que nadie me interprete que isto é información do Partido Socialista, porque non teño nin idea que non teño información para nada. Lo que piensan muchos vecinos y saben... No, digo, a veces me van a pensar que el socialismo carballiñés dice eso. Para nada que yo no tengo nada que ver en este momento con el Partido Carballiñés. No, pero es lo que dicen muchos vecinos en la calle. Hai moita xente que está pensando eso, e incluso algúns o están dicindo. Algúns do PP non, se nos dan a alcaldía cando van vir as inversións. Pareceme gravísimo, parece unha afrenta á democracia e unha falla de respeto ás administracións. A ver, si eso é así, o que fixo o PSOE mientras tanto los engañaron. Home, quero dicir, algunha xente do PSOE engañaron. En teoría, as inversións empezan, a ver, non desde o principio, pero desde o mes seguinte, quero dicir, se logo se ve, se acaso se realiza o pacto, e se ve que o PP o último ano trae todas esas inversións, pues... Peor mo pos ainda.
No, é un decir, que yo non sei. Pero bueno. mirad, efectivamente, por eso digo que entendo perfectamente a postura dos concelleiros do PSOE que se opoñen a votar a favor dunha investidura e regalarlle a alcaldía ao Partido Popular. Entendo perfectamente, porque que lles trouxo isto? Que trouxo isto ao Carballiño? Que supón para o PSOE como... para o PSOE é un desastre absoluto. Eu non coñezo a ningún afiliado de verdade de sentimento do PSOE que despois dos primeiros 3 meses defenda isto. Ningún. Claro, despois hai os intereses non, é que aquela é boa persona, é que aquela hai que darlle o beneficio da dúbida. Falamos como militantes e como ideas políticas. Bueno, falo como veciño do Carballiño. No, refírome que o de que dices de personalismos e tal, sí. Repito, eu dixen ao principio, falamos de personas que cada un ten o seu interés. Interés por o partido socialista, PP, me dá igual, porque ao final creo que todos son iguales hasta certo punto, pois creo que non. O sea, a nivel incluso local, eu creo que as ideas dun partido deberían primar sobre o personalismo. Vale, pero entonces ahora non se fai. Ahora vamos a que non me corresponde, eu estuve nesa casa, creo que é público notorio, e coñezo un pouco, Home, coñecela máis que a min. Tenme escandalizado como concelleiro, como veciño do Carballiño, a postura do Partido Socialista a nivel galego e a nivel ourensán. Porque saíron públicamente eles a decir que non avalaban este pacto. Iniciaron un expediente de expulsión a Fumega e anunciaron a expulsión de Fumega, que despois enreden que está en alegacións ou tal, pero el expulsado está. É dicir, a mí se me pos unha multa, eu alegarei, pero eu estou multado. Non é expulsado definitivo. Que eu sepa, estou falando desde fora. A mí explícame como resolveron o tema das concelleiras do Irixo nunha semana, como resolveron o de Barbadas en 15 días, e como aquí fai 2 anos está sin resolver. Pero vouche dir unha cousa, que ti algo de lei sabes, con Galicia. Correcto, pero é unha falla de respeto aos veciños do Carballiño Ángeles, porque mira, descubrimos os militantes simpatizantes do PSOE. Aí xa non me corresponde falar no nome dos militantes do PSOE, funo, pero xa non o son. Pero é unha falla de respeto que a secretaria do Concello do Carballiño fai máis dun ano remitira un escrito oficialmente, porque a lei o pide, para que se lle explicara cal é a situación do alcalde do Carballiño, porque se está expulsado do seu partido, non pode formar parte do Grupo Municipal Socialista. Correcto. E teria que pasar ao Grupo Mixto. Eso é lei, eso non é que Adolfo lle caia ben un e mal outro, eso é lei. E o Partido Socialista de Galicia non tuvo nin a dignidade de respostarlle á secretaria que o fai en defensa dos intereses dos veciños do Carballiño, nin respostaron. Polo tanto, a min parece unha tomadura de pelo inmensa. Bueno. E eu, se fora socialista son, se fora do PSOE, sentiríame indignadísimo. A ver, eu entendo que se non che contesto é porque non che podo contestar. Porque non me interesa a resposta que che teño que dar. No, porque probablemente o expediente ainda este sin finiquitar. Pois contestas eso. Por que se tarda tanto? Aí xa non me meto, que eu non pertenezco a esas alcurnias, eu son militante de base e cero pelota, o sea, si yo de más de las cosas que hai aí non me entero, ni me quero enterar porque prefiero non enterarme. Digoche unha cousa da que estou seguro 99,9%. Francisco Fumega está oficialmente expulsado do PSOE. E, de feito, teño moitas dúbidas de que participara activamente na elección de secretario local que hubo no PSOE do Carballiño. Non participou. Vale, non pudo participar. Non pudo participar. Pues porque ten expediente. Eso xa dá pistas. No, pero se o expediente realmente está nun stand-by, tú non estás expulsado. Entonces, ben, son cousas internas, pero quero dicir que en calquera caso, que a min o que fago o PSOE, con Fumega, a min pésame ou moléstame que non se teña respeto polos cidadáns do Carballiño, porque estamos falando do alcalde, estamos falando de que isto altera totalmente a dinámica de funcionamento do Concello. A que nos está levando isto? Que é o que lle importa aos veciños, porque no fondo os veciños que en sexa afiliado de que ou tal, dalles igual. Levalles a que temos o Concello como temos, e que agora mesmo PP e PSOE están nunha subasta, nun debate de me das la alcaldía, non me das la alcaldía, tú me mentiste, tú me quieres, tú yo no te quiero, e mentres tanto o Carballiño está absolutamente abandonado. Como ciudadana, teño unha duda, que non lle pregunto ao partido, pois porque sei que ni me van a contestar, pero da igual. Digo eu, mientras Paco estuvo está de baixa, todos sabemos que está de baixa, está ejercendo as funcións de alcalde en funcións, entendo que Pepe, non? Sí. Entonces, si lle cedemos a alcaldía ao PP nese ano, os anos estes todos de atrás, os anos non, os meses, que estuvo ejercendo Pepe, se descontan deso ou... Pois Ángeles, mira, como decía ao principio, ese acordo eu non o vin, e creo que non o viu ninguén. Perdón, a ver, eu de todas formas, primeiro, non sei en que, non vin o pacto en ningún momento, non vin nada o que se firmou, entendo que é unha historia secreta entre eles.
Pois porque será, é un pero mira como documento... nos afecta a todos. No, bueno, pero me refiro ás condicións, non? Dese pacto non teño ni pajolaridade, Pero deberían nin ser- as leis, nin mas enseñaron, nin as quero ver estaremos de acordo tampouco. que deberían ser públicas, digo eu. Porque é unha decisión que Bueno, afecta a todos os eso- veciños do Carballiño, que non poden entre 11 decir, Bueno, bueno, que pues vamos facer que aquí un reparto de que cromos e afecta, tal. non, é un pacto que temos entre ti e eu, Ángeles, ahora é está... como un pacto, non sei, Ángel, levamos meses con Pepe Castro de alcalde Claro. en virtude dese pacto. sí, pero Entonces, que menos que se supera. a cuestión é, todo, bueno, creo que non quero falar de Paco, pero era previsible que Paco pues estuvera de baixa. Ante esa previsión, por que non se preveu que no caso de que Paco estuvera de baixa se puxera a alguén do Partido Socialista? Entendo, Esa pregunta fixámola moitas veces. A min tampouco me contestaron. Entonces non entendo se se descontan eses meses ou non, porque se se descontan eses meses xa non lle fai falta a alcaldía ao PP neste ano. Porque Bueno, xa estuvo exercendo. Mira, Digo eu. Sí, a dúbida que tes ti é lógica e ten a moita xente, pero como ese pacto é unha cousa que cociñaron entre 2 ou 3 ou 4 e ninguén sabe nada dela, estámosla sufrindo todos. O problema, a min, se fora a súa empresa privada e chegaran a acordos e se repartiran a presidencia ou a vicepresidencia ou a xerencia, é problema deles, pero isto é o Concello do Carballiño. Isto é de 14.000 e pico persoas. Isto é de todos, e a todos nos afecta. E a min tócame o papel de estar na oposición e, lóxicamente, pois tócame poñer un pouco o dedo na ferida, no sentido de, home, pois alguén lle ten que poñer nome a casa, alguén lle ten que poñer o número para saber que está pasando. E aquí parece que xa normalizamos que se firme un acordo PP-PSOE, que o alcalde diga que ten o aval do seu partido e despois ao día seguinte non o teña. Que o alcalde leve 2 anos supostamente expulsado, pero non acabado de expulsar. Agora, que estén neste mercadeo de si vas, si vienes, si me lo das, si non me lo das. E no fondo, insisto, estamos todos afectados moitísimo por isto, porque non é o mesmo ter un goberno municipal que funcione, que traballe, que este o que ten que estar, que ter o que temos aquí. Adolfo, vouche aclarar unha cousa. A ver, o pacto, se é certo que houve unha asamblea onde se votou. No, pero eu falo de Santiago. Claro, entón, quero decir, como, entre comillas, a primeira fase de ese pacto, si é certo que se cumpliu. A partir de aí, se eso se leva a Santiago, e Santiago e Ferraz teñen que decidir sobre eso, pero non tengo ni idea, o proceso que yo foi... non claro, tengo, claro, evidentemente, ni me he leído, o sea, evidentemente calquera pero bueno, pacto... entendo que ao mellor Paco que se refiere, digo eu, non sei, que non estou eu neses Paco lares, díxolle... que era porque se é certo que a militancia votou de Carballiño. Sí, por eso, pero bueno, por eso que eu supoño que a militancia que votou estará contenta co pacto, e iso é respetable, non? Pero o Partido Socialista de Galicia, que estatutariamente é o que está por riba e ten que tomar esas decisións, o sea, ten que avalar esas decisións, de feito a prova é que por non apoiar ese pacto, porque saíron ao día seguinte, o sea, non foi... A mí non me deu tempo de chamar, desde logo de Espazo Común non temos tanta influencia como algúns nos queren outorgar. Preséntase unha tarde o pacto, saen a presentalo Pepe Castro, que por certo foi o número 3 da lista do PP, que ni siquiera foi o candidato, con Francisco Fumega, e ao día seguinte o PSOE, de Santiago, manda unha nota, ou esa mesma tarde xa, dicindo que ese pacto non está autorizado baixo ningún concepto e que os que sosteñan ese pacto se arriscan a expulsión. Eso fixo público PSDG desde Santiago. Polo tanto, cando Paco lle di aos seus concelleiros firma desto que teño o aval do partido, evidentemente non lles estaba contando a verdade. Cando presenta en roda de prensa ese acordo co PP e lle di isto a todos os cidadáns, evidentemente non estaba contando a verdade. Ou unha de dúas, ou minte ele ou minte o partido que necesidade ten, se está de acordo, está de acordo. O problema é, a min teñenme que explicar porque no Irixo non hubo un acordo, e o acordo que hubo lles costou ás concelleiros o seu posto, porque, por exemplo, estamos vendo que pasa en Lugo. En Lugo vai haber unha moción de censura porque unha concelleira que xa non está no PSDG, o sea, andan peleando en todos os sitios, xa non falo de Madrid, Pedro Sánchez Feijóo, e aquí no Carballiño, polo vendo Carballiño, por tal, que se poñan de acordo en todos os sitios, é tan bo. Bueno, que pasa que a realidade é que estamos vendo que non, que é mentira, que era por interese dunhos poucos. Un acordo dun pacto que sexa igual en todos os sitios é difícil, é diferente. Cada lugar ten as súas peculiaridades, co cual, a ver, eu cos pactos que se teñen que dar en todos os lugares tampouco non estou de acordo con eso. Porque, a ver, sigo repetindo, para min a política está feita por personas. Véxase pois, en Extremadura todo isto, hemos dicho que habéis ganado desta manera e os obligamos, porque ao final os ciudadanos somos os que mandamos, vale? Correcto, entonces, correcto, se os ciudadanos mandamos cada un face de o voso traballo en expoñerlle aos cidadáns pois, o voso proxecto e toda a historia,
e logrades convencer máis ou menos, dependendo de cada partido, si as matemáticas non dan, pois porque non hai maioría absoluta, os ciudadanos están dicindo, pois tienes isto, que tenéis que hacer? Entenderos. Tenéis que entenderos. E se non, outras eleccións. Pero mira, que al final, tal e como está España, Carballiño e todos os lugares, pois está claro que aquí hai unha diversidade política ciudadanil, pois pero precisamente, super difícil, porque en todos os sitios isto de las mayorías acabou de alguna maneira. Entonces, que vos estamos dicindo os ciudadanos aos políticos? Que queremos que vos entendades. E hai que entenderse. Pero aí fago un matiz, vale? Porque entonces, precisamente para non eso... podemos decir que por que se fai un pacto en Carballiño, PP-PSOE, e non se fai, pois, eu que sei, en Maside ou en Irixo ou donde sexa. Porque está feito por personas. Entonces, Ángeles, pero mira... Eu entendo, a ver, que logo ao final ese pacto non sea correcto ou non sea tal, pois era visto, porque ao final, vamos a ver, non é normal que dúas persoas, o sea, como é isto física e química, los polos opuestos atraen e los outros tal, pois evidentemente é antagónico un pacto PP-PSOE. Pero, a partir de aí, se decidistes facer ese pacto, como personas tendes que vos entender. E non se han entendido, para nada. Bueno, eso é un dos factores, por suposto. Entonces, políticamente, hai que se entender. Porque Pero vos mira, tamén cantos conseguistes. Un matiz pequeño porque... igual co PP. E había que se entender. Igual co PP. Bueno, pero nós estuvemos dispostos a negociar Había con todo o que se mundo, en entender, público notorio. porque tiñades máis co PP, non? O partido, non, Pregunto. os mesmos. O sea, 5-5 e 6. É 6, correcto, e un bloque. Pois había que se Nós entender. estuvemos dispostos a negociar, pero hubo xente no Partido Socialista que se negou de plano a negociar con nós, polo que sexa. Por algunha razón no Carballiño a PSOE e a PP dalles moito medo que Espazo Común poida chegar a gobernar no Concello. Eu creo que é porque teño medo de que o fagamos ben e de que a cousa se prolongue e quede moito tempo fora da silla, pero esa é a miña teoría, vale? A miña teoría é que os ciudadanos carballeñeses vos van decir aquí os tenéis que entender. Pero se non Ángeles, veréis. mira, pero hai escoita, que entenderse. Ángeles, mira, matiza eso. Respeto ao que vota o cidadán. Cantos cidadáns que votaron ao Partido Popular nas últimas eleccións, cantos votaron para que mantuveran 2 anos máis a Fumega na alcaldía? Porque a campaña do Partido Popular do Carballiño foi vamos a sacar a Fumega da alcaldía. O Carballiño é un desastre, o PSOE leva o desastre. E un ano despois chegan ao acordo con eses votos e apoiados neses votos co que iban a deitar, co que iban a tirar abaixo, co que iban a votar da alcaldía. Eso non é respetar o mandato popular, Eso é rirse dos teus votantes. Adolfo, por que non chegastes a un pacto vos co PSOE? Porque o PSOE non quixo, xa te digo, non hubo nin negociación. Aquí, a ver, evidentemente... A vos chegaron a falarvos deso? Chegaron a plantexarvos eso? A mí non me digas que no, perdón, eu non son política socialista, pero o sea, me refiro como, o sea, que non teño Enténdote, idea. pero digo, Ángeles, como a asamblea chegaron a decirvos... informaciones me dan cero patatero, con lo cual non te podo informar. Bueno, pues o normal sería informar a asamblea de cales eran as posibilidades. Bueno, informas ali dúas chirri... en eso non vou entrar. Que che iba a decir? Pero, vamos a ver, o que dices de que, a ver, vos cando facedes campaña, evidentemente menos guapo, porque a mí, mira, penso moitas veces, incluso a nivel estatal, a mí me gustaría que cando hai esas trifulcas, PP, PSOE, Espacio, bueno, o que sexa, é como na vida mesma, é dicir, a min tú podes me caer mal, pero eu sempre digo, Adolfo ten que ter algo positivo. Pois na política debería ser o mismo. Non debería ser ni el y tú más, o sea, creo que habría que decir, pois mira, o PSOE está facendo ben isto, estás haciendo mal isto. Al PSOE que non le parezca mal que tú le dices que está haciendo mal eso, porque a mí me gustaría que si yo estoy haciendo una cosa mal se me diga para corregirla, ¿vale? Entonces, eso é o que teñades que facer os partidos en general. Pero, entonces, si non hai... A ver, o que dices de os votantes do PP... no, pero vale hecho mesmo para os votantes do PSOE. Os votantes do PSOE... Cantos votantes do PSOE votaron para que se regala a alcaldía ao PP o último ano? A ver, eu creo que ningún, non é regalar a alcaldía. Non, o sea, 5 concelleiros de 17 e das a alcaldía, home, se non é un regalo, Adolfo, parece. Non é regalo, é ter a capacidade de entendemento para entenderte ainda encima que a parte contraria. Pero que Faloche incluso a nivel meu, a ver, mira, eu fago todos os días nun xulgado, bueno, todos os días non, que non vou todos os días, pero bueno, o sea, a nosa, hoxe temos unha lei que nos dice que temos que ter unha conciliación previa. Eso que implica que tenemos que tener hasta lo máximo posible, porque nos jugamos las costas en un procedimiento a entendernos entre nosotros. Eso non quere dicir que eu teña razón e que tú non a teñas ou viceversa, pero que nos entendamos.
Eu creo que esa é a misión dun político, entenderse, aínda que sea ca parte contraria. Totalmente de acordo, Vale, pero non sempre é entonces, posible, porque se un prima os intereses propios vale, diante dos do povo, que pois non te das entendido con esa persoa. Sí, pero si tú, a ver, si os votantes do PP e do PSOE no seu momento, evidentemente yo no quiero que gane el PP e los del PP no quieren que ganen el PSOE, normal, cada uno quiere que gane lo suyo, pero si hai un momento que hai que intentar facer un entendemento, eu si o podo entender. Bueno, pero Cousa distinta é que eu agora, cando sexan as próximas eleccións, diga, vale, fixeron un pacto antagónico totalmente, pero mira, conseguiron isto, te callas la boca, porque al final, con todos los respetos, no, pero Ángeles, la boca, se vale. estuvieras empezado o parque empresarial, o centro de saúde, tuveran un intermodal de verdad, dirías, que oye, pues de mira. todo este tempo, porque ahora verán as eleccións, entonces, cando sexan as eleccións, sexan as, como é, isto que facedes eu non fago nada, pero bueno, sí. No, pero cando son as eleccións, sí. Pues ides os Las cabecillas, campañas. las campañas e tal, a decir, porque el PP no hizo esto, porque el PSOE no hizo esto, porque yo quería... Bueno, aí é onde eles terán que decir, mira, tuvemos que ir ao pacto por este motivo e hemos conseguido todo isto. Por eso me gustaría que Van a estar acabar aquí moi un dirigente socialista que estuviera aquí que dixera, pues mira, gracias ao pacto conseguimos isto, isto, isto e isto. Eu non o podo decir porque non teño nin idea, primeiro non sei de que vai o pacto, e segundo, Pero sabes por que non veo ningún? Porque non hai nada de que presumir. Sabes por que o PP tampouco? Porque non teñen xustificación algunha para o que fixeron. Ninguna. O sea, foron a arreglar o deles moi rápido. Non digas, e para o povo non foi nada. Pero non digas que un pacto é... O sea, que van a pensar a xente, os votantes do PP e do PSOE. Pero, si Ángeles, podíamos pensar en positivo. Tamén podes pactar co Demo. Eso, a nadie te limita. Nadie te limita, podes pactar pactar co Demo, pero tú tens que saber onde están os teus límites ideolóxicos e se realmente vas conseguir algo. E eu, realmente, pero todos tiñamos a dúbida, unhos máis que outros, eu non tiña moitas, de que este pacto funcionara ou non funcionara. Pero que a realidade, 2 anos despois, que creo que xa nos dan para avaliar, para decir, oye, isto funcionou ou non funcionou, porque ahora xa digo, ahora queda un ano, ahora van vir promesas por todos lados, tanto PP como PSOE, vamos por, nós tamén, só cunha diferencia, que nós ainda non tuvemos a posibilidade de intentar demostrar que o que prometemos ímolo facer. E estes dous levan, o PP e o PSOE, levan os últimos 16 anos, sobre todo no Carballiño, 4 de Argimiro Marnotes e 12 de Francisco Fumega, 12 anos xa de Paco de alcalde, porque todas as ecuacións e todos os movimentos sempre acaban con Paco amarrado á alcaldía, que eso hai que reconocerlle que para eso é habilísimo, e vemos que o Carballiño non avanza, e vemos que todos eses proxectos nunca cristalizan, que eu creo que é o sumo de todo. Mira, Ángeles, decíalo ti agora, tes toda a razón. Se realmente houbera algo de que vender e algo que tal, eles estarían aquí e eu, pois, teria que calar. É dicir, oye, pois temos un novo centro de saúde fantástico, pois temos unha intermodal estupenda, pois temos un transporte maravilloso, pois temos 1000 cousas máis, o parque empresarial, unhas instalacións deportivas decentes para o que é o Carballiño, unha casa de xuventude. Bueno, pero podo estar así horas, porque non temos nada. Pero nun ano non podes conseguir... Non, van 2 anos de pacto. Bueno, da igual, en 2 anos proxectos. non consigues, pois, a ver, pois eso, centro de saúde. A ver, non consigues en 2 anos. Non, pero cando empezamos a falar do centro de saúde, Ángeles, o que se meteu, había que agilizar máis todos esos expedientes. Decidiuse no 2020, se decidiu que se iba a encalomar, ou 2021, non lembro ben, un dos deses 2 anos, que se iba a encalomar no centro de saúde a proposta do Partido Popular, que o PSOE de Fumega acolleu de moi bo grao, porque había moita presa para non perder uns fondos europeos que remataban no ano 25. E esa era a presa. O sea que fai 5 anos que estamos falando do centro de saúde, aí xa. Antes xa tuveramos un debate de cales eran as ubicacións e cales eran as... E despois deso, xa fai 5 anos prácticamente que se acordou por parte do PP e do PSOE encalomalo na estación de autobuses. O sea que non é nun ano nin en 2, Non é nun ano nin en 2, estamos falando de 5 anos e non hai nada. Sí, bueno, está aprobado, de momento fíxose lentísima unha modificación do plan xeral e agora supostamente, aínda neste 2026, que xa estamos chegando a maio, a Xunta vai licitar o proxecto. E despois de licitar o proxecto, ainda terán que adxudicalo, ainda terán que derribar a estación, ainda terán... Non imos ter centro de saúde probablemente nos próximos 7 ou 8 anos. E cando teñamos, si, un edificio novo, vai quedar moi bonito todo o que queiras, pero practicidade nula. Xa non falo do problema real de que haxa persoal para atendelo, que iso que a todos nos afecta. Falo de que aí, o día que queiras medrar, o día que queiras ampliar, facer unha ala nova, non hai para onde. Falo de que aí, aínda nadie nos explicou como se vai resolver o problema do aparcamento nunha rúa que xa está de por sí saturada. Imagínate eso que vai ser un martes ou un xoves con unha parada de autobús que van a poñer ali outra desas intermodales que son marquesinas, un martes ou un xoves que hai analíticas, que se xuntan coches a barrer, coa xente que hai xa ali, coas paradas de autobuses, e que non coincida un día de feira. Inda ninguén explicou como se vai resolver eso. Ninguén, pero tiran para diante. Pues yo con toda la pena vamos a tener que dejar aquí nuestro debate.
pero os invito para otro debate con más gente. Espero que ya pueda acompañarnos Sofía, por lo menos, y continuar con este gran debate. Y ahora, esta semana, pues esperar ese cambio, a ver si tenemos alguna respuesta sobre ese cambio de gobierno, si va a empezar a gobernar ya el PP, va a tomar esa alcaldía, o vamos a continuar con el PSOE. Muchísimas gracias a todos. Recuerden que nos pueden seguir a través de nuestras redes sociales y dejar todos sus comentarios. Muchísimas gracias, Adolfo. Muchísimas gracias, Ángeles. Hasta la siguiente.